identidade de Vigo. Vigo non será nunca turística. Vigo non será nunca iluminada no Nadal. Vigo será do naval e da industria. Si estes edificios ahora non se utilizan, non se lle dá un uso industrial, nós o que queremos é que se lle dé un uso dotacional para noso barrio. Noso barrio non temos nada, estamos totalmente abandonados. O caudillo ese do campo de Granada aquí non fai absolutamente nada, de nada. Aquí non hai bibliotecas, aquí non hai clubes jubiladas para as persoas maiores, aquí non hai campos de fútbol para os nenos e nenas do noso barrio, aquí non hai zonas verdes, que non nos veñan co conto, amigos e amigas, de esas escaleiras, dese Vigo vertical. Queremos un barrio humano, un barrio progresista, un barrio donde podamos socializar, donde podamos facer vida en común, como facían nosos antergos. Nosos antergos se xuntaban no campo e falaban e cantaban e tiñan e así levaron a vida. E nós temos que continuar por esa senda. E viviendas, que hagan viviendas tamén. Efectivamente, temos aquí para beiramar da xente, aquí, por exemplo, unha das cousas que plantexamos é unha biblioteca. Esa famosa biblioteca nacional que nos están vendendo, que vende Madrid. Joder, macho, debe de vir nun burro, porque, vamos, aquí non chega nunca. Se pode facer aquí. Tampouco digo que todo vaya... É compatible o público co privado, pero o que hai que ver son os que estamos aquí, os que residimos aquí, o que necesitamos aquí. Depois, que lle queredes dar lucro á empresa privada, me parece moi ben, pero os servicios básicos os queremos no barrio. Queremos residencia para os estudiantes. Xa o dixen antes un pouco. Hai unha serie de cousas que se poden facer. Agora iremos a Jacinto Benavente e miraremos ali o edificio de Fles. Entendes, un edificio de carácter racionalista, de Castro Represas, e leva máis de 20 anos vacío. Por que non se lle quere dar uso? Por que se quere deteriorar? Se quere facer unha zona marginal para depois venderlle aos fondos buitre, venderlle ao Blackstone e a todos eses. E que van a facer? Pisos de alto standing, pisos para os turistas. Vigo, repito, sempre foi industrial. Non se conoce Vigo máis que do mar e os mariñeiros. Daquela época, nos anos 60, hubo folgas xerales para loitar por eses dereitos. E había unhas alianzas moi claras. Obreiros, campesiños, estudiantes, mariñeiros. Bueno, pois iso é o que temos que facer agora. Os distintos sectores temos que apoiarnos uns aos outros. Non podemos permanecer quietos, porque senón, cando veñan as máquinas e tiren con todo isto, nos botaremos as mans á cabeza. E se hai que vir aquí, pacíficamente, e poñerse diante das máquinas, pois nos pondremos diante das máquinas. Non podemos permitir que se fagan estas salvajadas. Por qué? Porque daqui surdiu a cidade. A cidade ten esta seña de identidade, o patrimonio industrial hai que defendelo, e se lle pode dar outro uso, pensar en outras cidades, en Alemania, en Francia, en mismo Barcelona, en o mismo Bilbao, como se pode reutilizar iso? Aparte que son uns edificios que están en un estado que ainda se poden utilizar, o que pasa que non la queren meter doblada co rollo este do Pesón. Se hai en Vigo, se calcula que hai unhas 10.000 vivendas vacías. Para que queremos vivenda nova? O que queremos é vivenda barata e asequible, e vivendas sociais para nosos fillos, para nosos netos. Entendes? E a isto se pode facer. E vamos a intentalo por todos os medios. Dicen que iba a falar da represión, e vou a falar da represión. Sabedes que Vigo é unha das cidades máis loitadoras, xunto con Ferrol, de toda España. Conflitos e loitas que hubo aquí moi importantes, que fomos un exemplo para toda España. Xa digo, no ano 62 a folga xeral por o tema dos convenios. Esas melloras sociales que antes falaba a compañeira, o señor Eugenio Fadrique e o señor Bernardo Alfageme non lle quedou outra que dalas polas loitas dos obreiros. E se había que votar meses sin traballar, se votaba meses sin traballar. E moito represaliado. Pero así se consiguen as cousas. Nadie nos vai a dar nada. Por ir cada 4 anos a votar, non vamos a conseguir as melloras que necesitamos.
Hai que estar todos os días pendientes destas cousas. E a vivienda é un problema que nos preocupa moito. A vivenda no barrio, porque os preços de aluguer están a 700 euros. E os soldos de Citroën están en 800. Vamos a ver como fai unha familia para vivir así. Entón, por favor, sexamos solidarios e demos un paso adiante. Veña, moitas grazas por escoitarme.